Residentes e traballadores do Centro de Atención a Maiores da Deputación en Pedrafita do Cebreiro estiveron este martes de celebración. Conmemoraban o terceiro aniversario da apertura da residencia moi demandada e necesaria nesta zona da montaña. Os actos incluíron un xantar preparado polos empregados do centro no que os usuarios estiveron acompañados por familiares. Tamén compartiron con eles este día tan especial o deputado de Promoción Económica e Social Pablo Rivera e os alcaldes de Pedrafita, José Luis Raposo, e de Cervantes, Benigno Gómez. Pablo Rivera felicitounos por este tempo de convivencia de grandes momentos vividos que converteron o centro nun fogar, o tempo que puxo en valor o modelo provincial de residencias centrado, dixo, nas persoas e que está sendo un espello onde se miran dentro e fora de Galicia. O deputado lembrou que a Deputación de Lugo ten en funcionamento na actualidade 9 residencias, entre elas esta de Pedrafita, que leva o nome de Manuel Villasol, que foi tenente de alcalde do municipio durante 30 anos. En total ofrecen máis de 300 prazas asistenciais e manteñen uns 230 postos de traballo directos, o 95% deles ocupados por mulleres. Así mesmo, a institución provincial segue avanzando a bo ritmo na construción dos centros da Pontenova, Guitiriz, Becerrea e a Pobra do Brollón, e ten proxectos de Portomarín, Ourol, Cervantes, Folgoso do Courel e Pantón.